Báguas e aplausos na despedida de María Deza da política local, a primeira tenenta de alcaldía, concelleira de planificación urbanística e voceira do goberno de Sanxenxo, dá o salto á Xunta. Será a nova directora da Axencia Galega de Infraestructuras. Comunico a miña renuncia á acta de concelleira e, polo tanto, a miña despedida dun concello que se converteu na miña casa. Deza iniciou a súa carreira política en Sanxenxo no 2011, sempre como membro do goberno local, agás entre 2015 e 2017, cando o PP pasara a oposición. Na súa despedida aproveitou para pedir desculpas polos erros que puido ter cometido. Quero expresar a miña desculpa por todos os erros que cometín ao longo destes anos. Crédeme que sempre traballei para, na medida das miñas limitacións, facelo o mellor posible. E tivo palabras de agradecemento para a exalcaldesa Catalina González e para o actual rexedor Telmo Martín. En primeiro lugar, a Catalina González, porque foi ela a que por primeira vez confiou en min para ser concelleira. A Telmo Martín, porque ao seu lado aprendín, chorei, gritei, rin, loitei, traballei moito e ensinoume a facerme mellor persoa. E o alcalde, tamén moi emocionado, agradeceu a Deza o seu traballo. Hoxe é un día de emocións, para min é un día triste, pero tamén é un día feliz. Pero é verdad que po posto que vai María Deza é un posto moi importante tamén para o futuro de Sanxenxo, por tanto creo que temos un valedor máis na Xunta e creo que temos que estar felices. Tamén palabras de agradecemento dende os grupos da oposición. Alá donde vas van a gallar a unha gran persoa e que eses medos non están xustificados, que vas a saber facer un moi bo traballo e que van a gañar contigo. Agradecerche o trato exquisito que tuveche sempre con nós, independiente das diferencias políticas, pero a nivel persoal, comigo personalmente e co grupo, tuveche sempre un trato exquisito. Coa marcha de Deza, a seguinte na lista do PP é Arabela Deza, que aínda non está confirmado que vai asumir a súa acta como concelleira. Agárdase tamén que esta marcha supoña unha reestructuración do goberno local para repartir as distintas responsabilidades que ata hoxe xestionaba María Deza, entre elas a primeira tenencia da alcaldía e a portavocía do goberno.